ou segue a ser o fundamento da maioría das obras literarias que todos, casi todos, guardamos na memoria. Guardamos a memoria tamén un bello bolero de Agustín Lara, que seguramente lle soa a todos vostedes. É a sensación que queda na nosa pel cando a persoa amada desaparece, cando a persoa amada mata. Titúlase Brancaneles de Trapo. Despois, cando te vas, empezan as túas caricias a doerme. Non digo que as boto de menos o que me falta, que sen elas quedo a medio vivir, un sen vida, un anano, unha Brancaneles de Trapo, tirándome das orellas, por non dicir da solemne tristura tirándome, afogándome.